Porfiña, traedesme o meu batido. Porfiña, espera, de que batido falas? O batido rico que tomo sempre cada noite antes de dormir. Ti daslle batido antes de dormir? Nos seus soños. Olivia, a dormir. E nada de batidos. Oxalá os meus pais de verdade estivesen aquí. Fingir ser outra persoa foi divertido por un día. Pero agora só quero ir á casa. Bonito foi vestirme así E ter un can pra sair. Sei que non é a miña condición. Quero volver onde manda o corazón. Eu fun princesa, Ruido fixen eu, e fun realeza. xoguei cos nenos ao balón. O día que nunca esquecerei. Quero volver onde manda o corazón. Na miña camiña estar. Sí, con papá e mamá. Porque eu só quero ir ao sitio no que nacín. Tanta ilusión, Pero non manda o corazón. Vale, canto antes vai a dormir. Antes chegará mañá para volver á casa. Ai. Bos días, Stephanie. Bos días, raíña mamá. Bos días, rei papá. Podemos ir despois de cear á xeadería e convidar a que veña a familia agradable que coñecemos onte. Penso que iso non vai ser posible. Teño que solucionar uns asuntos reais e temos que regresar á casa esta noite. Esta noite non podemos ir. Volvemos a Postonia. Ai non, isto non é bo. Olivia, podes contestar ti? Hola, non son a princesa Stephanie. Es ti, quero dicir, son eu, Olivia. Temos un problema. A túa mamá e o teu papá volven a Postonia esta tarde, antes de cear. Vanse esta tarde. Pero non poden. Non podo quedar. Non me poden deixar aquí. E vanme levar con eles. Temos que volvernos intercambiar. Espera, teño unha idea. Sabía que se che había ocorrer algo. Olivia. Imos ter unha festa de despedida. Unha festa? A quen poderíamos convidar? Que tal a aquela nena tan agradable da xeadería? Olivia e a súa familia. Oh, sí, xa vexo. Podería ser unha forma de agradecerlles que nos axudaran co da roda. Que boa idea, Stephanie. E poderíamos convidar a miña, a clase de Olivia tamén. Vale, princesa. Pero inmediatamente despois da festa voamos a Postonia. Negocios reais, imagina. Por suposto, vou facer os convites. Oh, dixo facer os convites. Hola, Olivia. Ah, claro, son eu. Hola, compas de clase. Algúnha vez vos inclinastes ante Olivia? Que raro. Inclinarse ante ti, non. Non o fixeron. Ah, o trono real. Olivia, que estás facendo? É a cadeira da señora Hogenmuller. Ai, sí. Quero dicir, ai, sí. Bos días, clase. Bos días, señora Hogenmuller. Desculpe, madame. Traio un convite especial da princesa Stephanie. Sí, claro, debe ser para min. Atención, clase, teño noticias maravillosas. A princesa Stephanie convidounos a todos nós
A todos nós. E as nosas familias a unha festa de despedida hoxe pola tarde no Castelo de Vacacións Real. ¡Qué notición! Mulide, membros da familia, non podemos chegar tarde á festa real. A princesa necesita asustar dragóns hoxe. Non conserían cerca. ¿Todos preparados? ¡Vamos! Por fin irei á casa. Hola, grazas por vir. Hola, grazas por vir. Oxalá a miña familia viñese axiña. Saúdos, princesa Stephanie. Pero, princesa, non tiña nin idea de que falase en pavo. Eu tampouco. Saúdos, princesa Stephanie. Os meus amigos, boteivos en falta. Princesa. Sí, somos moi amigables en Postonia. Sabedes se esa nena Olivia vai vir? Coñeces a Olivia? Por suposto, non a coñecen todos. Dixo que viña con toda a súa familia. Por favor, sentidevos como na casa. Ai, papá, mamá, onde estades? Vaia, deixei as miñas ferramentas na carruaxe cando coloquei a roda. Mirade, se cadra poden axudar. Abur, adeus, Olivia. Oh, princesa Stephanie! Desde agora imos ser as mellores amigas. Imos compartir roupa, organizar festas. Deixou, Daisy. Sabe o meu nome! Sabe o meu nome! Pois foi unha festa xenial, pero xa temos que ir collelo o avión. 5 minutos máis. Algúns convidados aínda non chegaron. Sinto, querida, pero é a hora de volver a Postonia. Espera, teñoche que dicir algo. A verdade é que eu non son Stephanie. Son Olivia. Por favor, Stephanie, non hai tempo, temos que marchar. Señora Hogenmuller, Francine, dicidelle quen son. O que? É a princesa Stephanie? Non, son Olivia, mirade. Teño orellas grandes e non teño pencas. E mirade. Princesa, non vas vestida de púrpura. Non son a princesa. Oh, esta broma chegou demasiado lonxe. Temos que ir collelo o avión. Agora, comprométete a comportarte como unha princesa como é debido. Iso é, a princesa compromiso. Que dis? Non hai princesa compromiso ningunha en Postonia. Se cadra non en Postonia, pero sí aquí en Maywood. Unha princesa ten que ser bonita, dinámica, ten que arrecender, brillar, cantar cancións felices moi alto e nunca, nunca ser ruín. Olivia, pero seas ti de verdade. Non o podo crer, eu abraceite. Pero se esta é Olivia, onde está a princesa Stephanie? Pois, penso que eu o sei. Desculpe, señor. Necesita unha pouca axuda. Olivia! Princesa Stephanie! Mamá! Sabía que a vira en algures. Parece que as nenas fixeron un intercambio. Olivia, É certo, pero alégrome de volver á casa. Hola, Perry! E agora a intercambiarse de novo. grazas a Deus, princesa Stephanie, hai baba de can no vestido real. Sí, mamá, non é fantástico? Agora hai que marchar a xiña. Temos que collelo o avión. Só un minutiño. Fun moi feliz sendo ti, Olivia. E eu tamén finxindo ser ti. Pero agora son feliz de volver a ser eu. Eu tamén. Prometo que imos ser amigas para sempre, Olivia. Para sempre, sempre, princesa Stephanie. E montei nun poni, e tiven unha festa do té, e tamén puxen pixamas púrpuras.
E xoguei co can, e comín un emparedado nun prato de plástico e toquei a batería. Foi toda unha aventura. Estou tan contenta de que volveras sa e salva, pero tes que te deitar. As noites olivia, o día rematou. Non podo ir dormir, tantas cousas que quero facer eu. Deítome, non podo deixar de pensar en mañá e nas cousas que poden pasar. A montaña que escalarei, o cadro que eu pintarei, o cabalo que terei que domar, ou o trapecio no que voarei. Princesa, médica, escritora, astronauta, desde a selva ao ancho mar. E sen protestar vou seguir, pero eu non quero ir dormir. Ainda hai tanto por facer. Que vou estar na casiña. Boas noites, miña princesiña.